Comezou hoxe en Boiro a 12ª edición do torneo con Galsa de Barbanza Golf. A competición, que se prolongará todo o domingo, reúne xogadores de diferentes categorías e é xa a proba con máis tradición das organizadas polo club. As instalacións de Barbanza Golf acollen dende hoxe unha nova edición do torneo con Galsa. A cita chega aos 12 anos de historia e dispútase durante 3 xornadas baixo a modalidade individual Stableford, un sistema que permite competir a xogadores de diferentes niveis tendo en conta o hándicap. Os resultados, ademais, serán puntuables para a orde de mérito do Club Deportivo Barbanza Pinchamput, polo que terán incidencia na clasificatoria xeral da tempada. A competición combina o carácter deportivo coa convivencia entre os participantes e a promoción do golf como unha disciplina aberta a diferentes públicos. Durante estas 3 xornadas están previstas diferentes quendas de saída. Tras a primeira deste venres, os xogadores poderán completar o percorrido o sábado en 2 quendas, pola mañá e pola tarde e o domingo pola mañá. O torneo con Galsa continuará así durante todo o fin de semana en Barbanza Golf, consolidando 12 edicións despois como a competición máis veterana do calendario do club boirense.